También Anova presentaba sus alegaciones esta mañana. Su portavoz en Ourense pedía más participación. Presentamos propostas no sentido de sempre priorizar o público ante o privado. Non consideramos que o propio método de elaboración do pexón e de exposición pública non é participativo. Consideramos que se debera facer asambleas e reunións nos barrios, nas asociacións de veciños, nos distritos, para recoller as suxerencias da xente e para que a propia cidadanía se sinta partícipe dun proxecto, dun planeamento que consideramos que lle é alleo a moita parte da cidadanía, a non ser as persoas que teñen alegacións persoais e propias do seu edificio ou da súa vivenda. Anova también pide en sus alegaciones más viviendas sociales y una menor edificabilidad. Tamén consideramos que a edificabilidade que recolle este documento, que son de unhas 20.000 vivendas, non recolle a situación actual na que vivimos nestes tempos de crise, na que non hai un medre da situación económica e non hai esa previsión desas 20.000 vivendas que consideramos excesiva. Nos consideramos que con 12.000 vivendas sería suficiente para unha previsión de crecimento da cidade realista en termos actuais.